A Corporación do Concello do Carballiño reúnes este xoves na sesión plenaria correspondente a Xaneiro. O primeiro punto será a modificación da RPT coa resolución de alegación se a súa aprobación definitiva. Tamén irán as actuacións preparatorias de contrato do ciclo integral da AUGA. Vai o tema de iniciar o procedimento para sacar o concurso o servizo da auga municipal eh, vai o tema de mocións eh, da oposición uh, algunhas relativas a plaza de abastos por parte do Partido Popular e por parte do Bloque Nacionalista Galego vai unha de espazo común para adquisición de terreos no entorno de Espiñedo e hasta, ata este momento pois é o que temos eh, pechado En canto ás mocións, o BNG e o Partido Popular presentan unha proposta centrada na dinamización da Praza de Abastos, un tema que vende lonxe para o que piden que se teña en conta a opinión dos praceiros, coa finalidade de dar un novo pulo ao mercado de produtos de proximidade. Ben, pois a, a este pleno que vai a ser o próximo xoves e o primeiro do 2024 pois eh, levaremos unha vez máis unha moción para tratar en pleno a problemática eh, que ten a Plaza de Abastos eh, un lugar emblemático da nosa vila levamos moitos anos vendo como cada día eh, é máis decadente é un espazo donde todos recordamos que era un fervedoiro de xente donde a veciñanza acudimos a mercar produtos frescos e de calidade, pero tamén vemos como cada día son menos os consumidores que se acercan, son menos os comerciantes que ocupan esos postos, porque non son poucos, sino que hai moitísimos postos, pero a maioría están pechados. Entón, pensamos que, eh, como decía, un lugar emblemático como a nosa plaza, un lugar privilexiado, eh ten que estar eh funcionando ao 100%. Entón, o primeiro é eh, cubrir todos os postos, cubrir todos os postos con comerciantes moi variados, non pode ser que mm, nestos momentos só so quede eh pois moi pouca variedade de produtos. Entón, eh debemos eh sacar esos postos, debemos eh enchelo de comerciantes, de produtos de calidade, de, calidad de produtos quilómetro cero dos nosos productores eh, locais e así dese xeito despois poderemos dinamizar o espazo e poderá empezar a acudir cada vez máis xente. Eh, estamos convencidos que hai que mm, implementar de maneira ausente medidas que fomenten hábitos de consumo saudable e sostible. Non podemos ter ese espazo na maneira que está. É certo que levamos moito tempo e moitos anos demandando mesmo, pero dende o BNG non nos vamos a cansar porque creemos firmemente no comercio local, na economía local, nos productores locais e eh, eh, nesa alimentación saudable eh, pola que debemos apostar. Sería superintelixente, supernecesario e superbeneficioso eh, para, para Carballiño pois poñerse con seriedad, eh, todos os grupos penso que apoiamos o tema, e, e empezar por reunirse cos actuais placeiros, que a verdade que xa quedan poucos, nos tuvemos ocasión de os compañeros de, de grupo e eu de, de estar a na Plaza o pasado sábado falando con eles, e, e vendo un pouco pois, as necesidades e a realidade, e o que eles opinan, e efectivamente, deben quedar sobre 10, cinco ou seis dentro e outros tres ou catro fora. É bueno, é certo que están desanimados, non é pa menos, e, e bueno, estamos totalmente convencidos de que isto hai que poñerse xa. Evidentemente todo dá o seu traballo, hai que buscarlle a forma, pero non é normal que que bueno, que a plaza este desatendida ben en condicións eh, constructivas, que se podía facer con pouca cousa, moito máis, modernizala. e por outra banda hai que buscar o xeito de que os placeiros que están manteñan os seus postos, evidentemente porque en el en el o invertiron en el hotel, pero que non quita que que teñamos que buscar a fórmula para que os restantes postos, 30 ou 40 postos que hoxendía están vacíos, pois que poidan ser unha oportunidade para que a xente que este buscando unha un, posibilidad de, de negocio e de vida e de e de, de, bueno, de de vivir, que que poidan optar a un posto e eh, entonces hai que hai que ver que tipo de normativa ou que, o sea, hai que traballar en eso, non O PP tamén leva unha moción de control ao goberno cuestionando a mala xestión do que vai de mandato e alegando que todas as mocións que se aprobaron en pleno seguen sen ter avances reais. O principio dun ano, no que nos parece moi acaecido, presentar unha moción de mocións, chamamos de nos. É dicir, despois de sete meses de, de actividade, e de nove plenos, e de pois 18 36 eh, 45 preto de 50 mocións que levamos a en pleno das cales pois o mellor se aprobaron por, por unanimidade ou, ou por malloría máis de 30 mocións, eh, o que pretendemos con, con esta moción nas que nas que mencionamos cada unha das mocións que foron a pleno, é que nos expliquen, nos expliquen que se fixo a día de hoxe en cada unha delas que están aprobadas e que polo tanto teñen que que poñerse a traballar nelas. É unha vez explicado eso que xa dende xa que estamos a, a empezando o ano, pois pues, teñen que cambiar o, a, o sistema de traballo, e, hai que poñerse porque claro, non podemos seguir eh pois pues, plenos, mocios, apróbanse, non se fai nada, comisións estamos vendo que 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 a dinamización ten que partir onde ten que partir, entonces nos parece que bueno, hai que empezar o ano con outras formas, así o propoñemos con esta moción, eh e esperamos que que bueno, que vai a resultar porque temos que darnos conta tanto do do grupo de goberno como da oposición que xa nos damos conta que Carballiño necesita eh, que tiremos dela e que traballemos. Entonces, bueno, pretendemos que con esto se pues, active desde xa un modo de traballo que, que beneficia a Carballiño. Por último, o Espazo Común leva unha idea de proxecto para ampliación do campo de Espiñedo coa adquisición de terreos colindantes e o seu cambio de especificación de terreo que permitan a súa urbanización. Tamén piden un inventario de bens municipais. Bueno, o que vamos a propoñer en no próximo pleno é que o Concello de Carballeño adopte unha decisión, un acordo, o que invitamos a todas as formacións políticas, que basicamente é a seguinte. Este suelo, que eu calculo aproximadamente de unhos 15.000 metros, insisto, é solamente a zona gris e non a zona azul. A zona azul é a edificación, todo o que queda entre edificacións e campo de fútbol, que é esta bolsa negra, isto é suelo rústico, aí non se pode facer nada. Nada é nada. Entón, vamos a instar en primeira instancia a que un procedimento administrativo para adquirir esa bolsa de suelo que son do orden de 15.000 metros. Aproximadamente 15 propietarios e que neste momento no Plan General de Ordenación de Carabellinho está calificado como suelo rústico non pode facer nada. O máis importante eso podese facer porque eso é despois direi como se fai. Segunda parte que é a máis importante. A lei do suelo de Galicia permite que os ayuntamientos nadie fai falta de fora poden modificar o uso de ese suelo e poden pasar suelo rústico a suelo dotacional deportivo. Este plan especial de dotacións deportivas pode estar aprobado definitivamente en un horizonte entre seis e oito meses. De maneira que depende de nós. Podemos facelo. Solo depende dun acordo plenario. E, se hai voluntad política, a partir de aí xa se acabaron os problemas se si podo poñer a grada, se si non podo poñer a grada, eh, falamos de 15.000 metros. Un campo de fútbol mide 7.000 metros, 70% máis ou menos, o xa sea que permite moitas estar, permite facer en eses 15.000 metros un campo de fútbol e isto permite moitas cousas. Bueno, dirá a xente, moi ben, bueno, recalificar, recalificar o Concello, aquelo é o suelo dotacional, eso é inamovible, pero comprar, como facemos para comprar? Nos proponemos, e na propio acordo que leva a moción, que o Concello encargue unha tasación unha ou dúas transaccións.